O debate sobre a titularidade desta parcela na zona da Ribeiriña está servido. Os veciños defenden que se trata dun espazo público onde mesmo se instalou unha fonte comunitaria e unha marquesiña para o transporte público. Moitos dos veciños e veciñas do lugar recordan o uso público dela, a colocación desta marquesina para servizo público, a existencia dunha fonte de uso comunitario e diversos motivos que lles fan pensar que esta parcela é de titularidade pública. Sen embargo, existen dúbidas sobre os dereitos dos propietarios do almacén da antiga fábrica sobre a parcela. Para evitar un conflito de intereses, o BNG presentou unha moción instando o Executivo a esclarecer a titularidade da finca. O Concello ten que tomar partido e desanudar este nó que hai e desenredar este lío e de unha vez por todas poñer en marcha todas as medidas que sexan precisas desde o Goberno Municipal para determinar cal é a titularidade desta parcela e, polo tanto, evitar situacións conflitivas, evitar situacións que levan a enfrentamentos veciñais e, dende logo, determinar se isto é de titularidade pública ou non.